nacín o 25 de xullo de 1956 nunha parroquia aldea única do concello de Chantada, por tanto son un exponente desa Galicia profunda. Os meus pais habíanse trasladado para Ourense, un alumno, por tanto, no histórico Instituto Masculino de Ourense, tamén unha experiencia que me chegou a xente relevante, entre o profesorado que tive eu, para que teades unha referencia, pois está Francisco Rodríguez. Pola propia dinámica da situación familiar, pois considerei que o mellor era opositar, correos e telégrafos. Estive 2 anos e un par de meses máis en Cataluña e finalmente desde o 1 de decembro de 1978 en Vilagarcía. Aquí casei e aquí naceron os meus 2 fillos, que naceu meu neto e en definitiva aquí traballei e residín o resto dos anos. Fun negociador primeiro do proceso laboral de fusión de Argentaria e logo posteriormente tamén no acordo laboral cando se creou xa a futura e definitiva entidade BBVA á altura dos anos 80. Arrancamos con un proxecto que foi Librería Limiar, fixen un grandísimo esforzo para conseguir que por Vilagarcía pasara, eu creo que a maior parte das persoas que en ese momento eran referentes na literatura galega, presentando os seus libros. Hai un par de cousas que me marcan de forma especial. A Asociación Cultural Xiabre, que tuvo un tempo efímero, pero sobre todo despois o Ateneo de Arousa foi unha iniciativa para que eu fun un dos fundadores, que eu creo que marcaron un pouco tamén o dinamismo cultural aquí. Son dos que entendo que todos debemos facilitar que haya unha mobilidade na participación política e tamén que todos timos un tempo limitado de participación razonable que ten un altísimo costo para as nosas familias. No fondo sigo sendo aquel rapaz do instituto, interesado por conocer o mundo, facer un mundo mellor, un mundo máis solidario, máis igualitario. Empatía. Vilagarcía, con unha carencia especial polo paseo Beiramar, Carril e Vilaxoán. Manoli, con I latina, e a muller coa que levo casado desde máis de 40 anos. Alexandre Bóveda. E a familia. E os meus, a parte de Manoli, os meus 2 fillos, Roy con I latina tamén, e Martín, e o meu neto, e Mateo. Ahora mismo, o meu obxecto de referencia creo que, ademais, é un instrumento do máis útil, o smartphone, o ordenador que para min é a conexión co mundo e onde fago todas as miñas cousas. Creo que moita xente é imprescindible no mundo. É un senda, un camiño, un vieiro, cheo de encrucilladas, pero ao mesmo tempo un camiño cheo de posibilidades, de esperanzas e de felicidade.